En capítulo municipal achegámonos á apertura de un plazo para a solicitud de subvencións para os colectivos que traballan en asuntos sociais. O Concello Estradense aprobou en Xunta de Goberno as bases da convocatoria de axudas a asociacións para a realización de actividades enmarcadas no ámbito dos servicios sociais no ano 2010. O obxectivo desta convocatoria é de apoiar o desenvolvemento de actividades que promovan e organicen asociacións ou organizacións non gubernamentais, sendo requisito das entidades solicitantes figurar inscrita no Rexistro Municipal de Asociacións. A contía total que o Concello destina para estas axudas no exercicio orzamentario é de 18.000 euros. E as axudas concedidas por este Concello serán compatibles con outras axudas para a mesma finalidade outorgadas por outras administracións ou entidades, sempre que o importe da totalidade das axudas recibidas non supere o custe da actividade subvencionada. E tamén o Concello promove un concurso de murais, de cartéis, por o Día Mundial Intercultural. O Concello, a través do Departamento Municipal de Servicios Sociais, convoca un concurso de cartéis e murais con motivo da celebración da primeira xornada intercultural que terá lugar o vindeiro 24 de abril. Poderá formar parte do concurso os rapaces e as rapazas que estén matriculados nos centros de educación primaria no termo municipal da Estrada, e a participación poderá realizarse de maneira individual ou de centro. A modalidade individual é un concurso de cartéis dirixido a nenos que se atopen cursando entre quinto e sexto de primaria e pódense presentar un cartel por alumno participante. En canto a centro, o concurso de murais está dirixido a alumnos de primeiro, segundo, terceiro e cuarto de educación primaria. Os centros participantes poderán presentar un mural por aula. Os temas a tratar, tanto na modalidade individual como de centro, serán os relacionados coa inmigración, a convivencia e a interculturalidade, podendo abordar aspectos como o respecto á diversidade cultural, a solidariedade, a tolerancia ou a integración social.